Pois moi bons días. Vamos co sobre número 3, que se trata da oferta económica e documentación para a valoración de criterios cuantificables de forma automática para la contratación del seguro de riesgos patrimoniales de bienes muebles e inmuebles de la Diputación Provincial de Ourense. Tipo de licitación, 48.000 euros ano, IVA excluído. Un só licitador. Efectivamente, hai un só licitador presentado. En primeiro lugar, debemos de dar conta do informe emitido polo Grupo PAC Correduría de Seguros acerca da documentación aportada por Allianz Compañía de Seguros no sobre número 2. Decir que se puntuou o plan de actuación e tramitación de siniestros con 1,50 puntos e a inclusión de mobiliario urbano a primeiro riesgo con 4 puntos. Obtén, por tanto, unha puntuación total neste sobre número 2 de 5,50 puntos. Ben, en segundo lugar, decir que os criterios de valoración automática que se establecen nos pliegos de cláusulas administrativas son, por un lado, a prima anual ofertada, que se valorará de 0 a 67 puntos, o límite máximo de indemnización por siniestro, que se valorará de 0 a 5 puntos, o compromiso de inclusión de protección xurídica sempre que se trate de danos cubertos na póliza contratada e causados a cualquier ben da Diputación por un terceiro identificado e con orixen non contractual, que se concederán 9 puntos aos licitadores que oferten esta mellora e 0 se non a ofertan, porcentaxe de participación en beneficios, que se valorará de 0 a 4 puntos, e a reducción da franquicia xeral, que se valorará de 0 a 8 puntos. Ben, a continuación procedemos á apertura da oferta presentada por Allianz, Compañía de Seguros e Reaseguros, a través da plataforma de licitación electrónica da Diputación Provincial de Ourense. Ben, abrimos, por tanto, a oferta presentada por Allianz. Efectivamente, licitador Allianz, Compañía de Seguros e Reaseguros, oferta unha prima total anual, precio total sin impuestos, de 40.257,68 euros. Un límite máximo de indemnización por siniestro de 30 millóns de euros. 30 millóns de euros. Efectivamente. Un compromiso de inclusión de protección jurídica, no. Un porcentaje de participación en beneficio ofertado de 15. 15 en que? 15%. É do 15%. Fala en 15, en tantos por cent. Pois do 15%. Un porcentaje de gastos de administración de 35%. 35% tamén, tantos por cent. Unha tasa por mil aplicada para el cálculo de la prima y su regularización de 0,439, unha prima mínima en depósito de 40.257,68 euros e unha franquicia general de 250 euros. Ben, si a oferta presentada por Allianz Compañía de Seguros estuvera incursa en baixa normal ou desproporcionada, será requerido desde a plataforma de licitación electrónica da Diputación Provincial de Ourense para que no prazo de 3 días hábiles presente as alegacións que considere oportunas. E con isto pasaráselle esta oferta aos servicios técnicos ao Grupo PAC Correduría de Seguros para o seu informe, e con isto damos por finalizado o evento.